O cabalo fuxitivo. Ola, amigos. Isto que teño na man e que parecen ser 3 cartas normais dunha baralla suxeitas por un encadernador son en realidade 3 cabalos atados os uns aos outros polas bridas. Agora ben, se digo as palabras máxicas oink, oink, vou conseguir que un deles se solte, pero iso sí, sen romper a correa, deixando mentres el galopa libre os outros dous unidos e sen escapatoria posible. O noso cabalo montou unha fuxida única. Para facermolo o truco de hoxe precisamos 3 cartas, un encadernador e unha patilla. Para levardes a cabo o truco de hoxe, o primeiro que tedes que facer é coller 2 das 3 cartas e pasalo o encadernador polo buraco, de abaixo a arriba, do xeito que estades a ver, abrindo logo as patillas para así deixar de las cartas ben suxeitas. Metedes logo unha das patillas polo buraco da terceira carta, así como fago eu agora, e colocade a patilla solta, esta que temos aquí reservada, de maneira que dea a impresión de que todas están presas, ou sexa, atravesadas por un único encadernador. E aquí comeza o truco. Mostrade as cartas en abano, dadeslle a volta e a patilla solta xa vos vai caer na man, onde a tedes que manter ben agochada. Só vos restará tirar da carta de abaixo, suxeita únicamente por unha patilla, para liberala, así de sinxelo. Por último, dadelle a volta ás outras 2 e todos verán que seguen unidas. Agora o truco está nas vosas mans.